Sí, pois empezamos. Moi bo día a todas e a todos. Acompáñame Clara Rodríguez e Sara Alonso, representantes de STH Cooperativa Cultural, para presentar Utópicas, Arte e Territorio, un proxecto que está producido polo Auditorio de Galicia, deseñado por esta cooperativa tan importante e que facemos tantas cousas. Utópicas comezou a súa andadura o pasado mes de marzo, centrado totalmente nas persoas e na comunidade. A semana pasada pois falábamos da comunidade a través do proxecto de Rodríguez Casal na zona C, e de alguna maneira pois conecta con isto tamén, non? Promove STH un modelo diferente onde a arte e a cultura son espazos para a construción de comunidade e fomentan pois vínculos que tecen redes, convertendo pois o Auditorio de Galicia nun lugar de participación ao propiciar pois ese achegamento a públicos moi diversos. Será ali no Auditorio de Galicia onde se desenvolverán diferentes sesións de traballo, achegando dinámicas diferentes de acción cultural e onde a partir do mes de outubro pois poderemos achegarnos a ese resultado, ao resultado desta iniciativa na súa sala de exposicións como un traballo sempre en progreso, non? En construcción. Clara e Sara vanos falar agora sobre a boa acollida que ten tido esta convocatoria de ideas, da que hoxe presentamos a resolución coa selección de 5 desas ideas que fican vinculadas a diferentes eixos temáticos como son o de a identidade, os feminismos ou a memoria colectiva, e no que veñen de imbricar especialmente ao tecido asociativo, veciñal, cultural e activista de Compostela, da nosa cidade. Unha participación que estenden tamén coa convocatoria a colaboradoras e colaboradores. Eu agora lle cedo a palabra tanto a Sara como a Clara. Empeza Clara, que nos van a contar. Sí. Nada, graciñas Mercedes, graciñas a todas por estar aquí, graciñas ao auditorio pola oportunidade de deixarnos experimentar ca arte desta maneira. É un proxecto que nos fai moita ilusión, especialmente porque é un proxecto totalmente horizontal, como decía Mercedes, é totalmente centrado na comunidade e na cidade, que é a nosa maneira na que se debería de entender esa vinculación da arte e o territorio, desde as persoas que ocupamos estes espacios e das preocupacións que temos e como é a cidade que queremos construir como espacio de encontro. Efectivamente, o proxecto, inda que a súa última parte é unha exposición na sala de exposicións do Auditorio de Galicia, que veremos con ilusión a partir de outubro, parte dun proceso totalmente colectivo no que os propios eixes temáticos e as propias ideas artísticas sobre as que traballaremos nos próximos meses parten a súa vez dos propios colectivos, asociacións, activistas e persoas que a título individual quixeron participar nesta primeira convocatoria de ideas, na que intentábamos atopar 5 eixes de traballo sobre temáticas ou preocupacións ou necesidades ou intereses sobre arte ou territorio en Compostela. Estamos moi contentas porque se ven en un momento complexo, despois desta pandemia que todavía nos acompaña, estes 2 anos de recollemento e virtualidade, pois nos apetecía moito facer un proxecto que fora totalmente presencial, vinculado ao territorio, de atoparnos, de volver a construir xuntas, e nos atopamos neste proceso que moitas asociacións e colectivos da cidade pois se atopaban nun estado de desánimo, que penso que nos pasa un pouco a todas e a todos, destos anos difíciles, estar un pouco xa
perder a costumbre de vernos, de construir, de debatir en común, ¿no? Cara a cara. E, sin embargo, pois, finalmente chegaron 30 ideas a convocatoria, 30 colectivos ou persoas individuais que responderon o chamamento con ilusión, e foi unha escolla bastante complexa, porque a verdade é que todas as propostas pois nos parecía que eran moi interesantes de abordar e que aportaban perspectivas moi enriquecedoras sobre a cidade, sobre como vivimos a cidade, non? Finalmente, deste proceso de escolla, hai cinco ideas, non? Mais que proxectos, son ideas de momento, que son cas que empezaremos a traballar a finales deste mes, hasta o mes de setembro, para convertir de verdade en proxectos artísticos, non? As persoas que participaron nesta convocatoria de ideas son persoas non profesionais, na maioría dos casos. Se ben é certo que hai artistas que tamén participaron, porque os artistas tamén son persoas activistas comprometidas ca cidade. E agora, a través da convocatoria de colaboradoras, o que facemos é un chamamento para conformar os grupos de persoas tamén, non necesariamente profesionais. De feito, se pretende que sexan grupos heteroxéneos en experiencias e coñecementos, para convertir esas ideas en proxectos artísticos que serán os que finalmente podamos ver no auditorio a partir de outubro, non? Entonces, bueno, cada idea vai a ter o seu grupo de traballo conformado por un máximo de 11 persoas. Esa Sara vos vai, bueno, contar un pouco en detalle cales son esas ideas que finalmente queremos levar a cabo nos próximos meses. Que tal? Graciñas a todas por estar aquí. Pois sí, como comentaba a miña compañeira Clara, o certo que o proceso de escolla foi bastante complexo pola riqueza das candidaturas recibidas, o que tamén entendimos como pois, un reflexo do interese que suscitou entre a cidadanía a convocatoria. Boa parte das propostas foron formuladas por colectivos, tanto formais como informais, da cidade, co cal a nivel de diagnose do termómetro de como se atopa un pouco o tecido asociativo parecenos tamén interesante, non? Como positivo no contexto no que nos atopamos. Finalmente, as 5 ideas ou propostas escollidas que aparecen recollidas na página web do Auditorio de Galicia para quen queira consultalas con calma, son as seguintes. A primeira delas titúlase Corpos en Resistencia, é unha proposta formulada ou elaborada dende o colectivo Resistencia en Terra Allea. Esta iniciativa pois, procura reflexionar e producir creacións artísticas en torno á migración, co obxectivo pois, fundamental de visibilizar e de reivindicar as identidades e as vivencias das persoas migrantes ou racializadas, non, da cidade de Compostela, pois dende os seus propios relatos, dende as súas propias subxectividades e visións, non? É unha iniciativa que polas súas características pois, está aberta á participación exclusivamente da poboación migrante ou racializada de Compostela. En segundo lugar, a proposta Libros que fan barrio é un laboratorio que procura o deseño e a creación de mini bibliotecas de rúa, en principio centrada no barrio de San Pedro, aínda que é unha proposta que tamén nace con a intención de que poida ser replicable noutros espazos da cidade. Está promovida pola Asociación Veciñal A Xuntanza, a que tamén se sumou a Asociación Altair Galiza, que tamén ten a súa sede ali na área de San Pedro, na Rúa do Mesanto. Como vos dicía, pois, o seu fin principal é articular espazos públicos para socializar, para repousar e para construir comunidade, non, na área do barrio de San Pedro, a través da creación de bibliotecas de rúa, crear espazos de diálogo e de convivencia, como, digamos, un primeiro paso para construir outras formas de vivir e de convivir no barrio. A terceira das propostas titúlase Rúas da Memoria, é un laboratorio de recuperación, de transmisión e de difusión da historia compostelá, promovida pola Xentalla do Pichel e tamén coa colaboración da Morada da Arte. Fundamentalmente, o seu obxectivo é resignificar as rúas e os espazos públicos da cidade, de xeito que reivindiquemos a memoria histórica de Compostela desde unha mirada feminista, visibilizando pois tanto mulleres relevantes ou mulleres que pola súa dedicación diaria non contaban con recoñecemento social,
visibilizalas ou rescatalas do esquecemento ou da invisibilización, para leválas a un espazo tamén de novo de convivencia e de compartir. A cuarta proposta tamén está vinculada ao eixo temático da memoria, titúlase Percorrendo a Memoria. En este caso propón a realización dun mapeado colaborativo na zona do barrio de Concheiros e de Fontiñas, no que se recollan saberes domésticos arredor da biografía colectiva. Neste caso, a proposta incide na necesidade de poñer en valor a experiencia das mulleres maiores, fundamentalmente daquelas que xa teñen 70 ou máis anos, e tamén un pouco para avaliar, analizar a súa participación, a súa contribución á construción e á evolución do barrio, dende unha perspectiva social e cultural. E xa finalmente a quinta proposta, que foi candidatada, foi formulada pola cooperativa Gaia Ecocrianza, e tamén a que se sumou Materfem, ten unha visión xa máis centrada nas maternidades, na infancia, ou digamos que se escapa un pouco máis da visión igual un pouco máis adultocéntrica, se queredes, do resto de propostas, incide na necesidade de transformar o espazo urbano desde os coidados e o xogo libre. Titúlase Na procura dun bosque, como vos comentaba, o seu propósito fundamental é que recuperemos a cidade para a infancia, poñendo en valor os numerosos espazos verdes que existen na cidade de Compostela, pero facendo, digamos, integrando un pouco a perspectiva lúdica e tamén a visión dos feminismos no que se refire á vinculación co territorio e cos coidados nestes espazos. Para sumarse a estas 5 propostas, abrimos unha convocatoria de colaboradoras que está aberta ata 11 de maio. Hai uns pequenos requisitos para sumarse, pero son moi sinxelos e tamén entendo que moi lóxicos, non hai nada extraño. O que buscamos fundamentalmente é o compromiso, como comentaba Clara Mercedes, porque é unha proposta colectiva na que é necesario implicarse para que o proceso flúa correctamente. Tamén os requisitos de participación tamén están xunto coas propostas disponibles na web do Auditorio de Galicia. Non hai preguntas. Tendes algunha pregunta aquí os xornalistas presentes? Pois nada, animar a veciñanza a que siga participando en todo este proceso que está en construcción e que rematará con todas as conclusións e con todo este traballo diverso en torno a estes 5 eixes tan interesantes para todo o que ten que ver con o arte territorio, en outubro deste ano na sala maravillosa do Auditorio de Galicia. Pois nada máis, moitísimas gracias.